Bo día a todos e a todas. Continuamos coas reflexións e sobre todo cos resumos das diferentes presentacións que tiveron lugar no curso de avaliación formativa para o profesorado da IOI de Santiago que tivo lugar a semana pasada na Universidade de Oslo, a metropolitana, Oslo Met. Entón continuamos hoxe co que foi a terceira e última sesión do primeiro día do 4 de abril. Foi unha sesión online a cargo de Michel Cabot sobre feedback significativo, o sea, feedback formativo significativo, tipos de feedback e modos de feedback. Entón, empezamos con unha serie de reflexións xerais sobre a presentación e logo entramos un pouco máis en detalle e ao final veremos que é o que penso que lle podemos sacar de utilidade. Entón, para empezar, esta presentación baseouse en, sobre todo, 3 artigos académicos que fixo o propio Michel Cabot, o último do 2022, aínda non se publicou. É unha exploración, polo tanto, baseada en evidencia académica, en evidencia científica, sobre os diferentes tipos de feedback e cales poden ser máis efectivos ou cales lle gustan máis ao alumnado. Michel Cabot é profesor na Western Norway University of Applied Sciences. A súa presentación, por exemplo, ahora que a estiven repasando no seu PDF para facer este resumo, chama a atención e penso que xa me chamara cando tivéramos a presentación, que era un pouco espesa, un pouco longa. Entón, efectivamente, vexo que a súa presentación conta con 46 diapositivas, que é máis do doble do que calquera das dúas anteriores e algunhas dos días seguintes, e para o mesmo tempo, que eran 45 minutos que tiña cada presentación. Entón, sí, creo lembrar, tamén era a última presentación da xornada, e nesa un sempre está máis espeso, eu estaba gripado aparte, pero sí, creo lembrar que foi un pouco, como os ingleses din, rush, non? Que intentou meter moita información en moi pouco tempo. Pero de toda esa información había unha idea esencial que se explicaba bastante cedo, que era a idea de clarificar con evidencias o debate sobre a retroalimentación. Ou seja, a retroalimentación, prefiro feedback, porque é un palabro menos pesado e longo. O debate sobre o feedback, o debate sobre o tratamento do erro, é un debate extenso, longo, que ten proliferado na comunidade de profesores de linguas estranxeiras e dos investigadores, e non hai respostas completamente claras de momento. Entón, cantos máis artigos e máis evidencia concreta se vai acumulando, mellor. Pero é un debate importante. E afecta tamén a avaliación formativa, de xeito evidente, non só a ensinanza en abstracto, porque unha das claves da avaliación formativa é dar feedback que axude ao alumnado a avanzar. Eu diría case o concepto clave da avaliación formativa, o feedback no momento en que o alumno aínda o pode utilizar, pero sobre todo que o formato, o contido dese feedback realmente lle sirva ao alumnado para avanzar. Deste punto de vista hai dous problemas con respecto ao feedback ou unha situación paradóxica. Entón, coméntanos Cabot que a investigación, por un lado, xuxire que o feedback ten unha influencia determinante na aprendizaxe e no éxito dos nosos discentes, polo tanto, é importante telo moi claro e facelo o mellor posible, pero tamén hai unha experiencia docente bastante común que é a de proporcionar feedback, pero ter a sensación de que o alumnado non interacciona, non reacciona, non se involucra co feedback. Isto vémolo sobre todo, unha das cousas que xa se nos aclarou no noso propio PFPP da avaliación formativa, hai que evitar o feedback numérico, non? As notas son os números son moi negativos porque o alumnado quédase coa nota en vez de quedarse co feedback e polo tanto non mira ou non atende o feedback, a nota suprime ou despraza completamente o feedback. Entón, é importante non só que os docentes, no nudo gordiano do feedback, é importante non só que os docentes proporcionen feedback, senón que este sexa efectivo e que os alumnos interaccionen con el. Se non se consiguen as tres cousas, que haxa feedback, que sexa efectivo e que o alumnado interaccione, pois o feedback non está servindo para nada.
Entón, como froito do seu estudo, Cabot fixo así unha especie de estudo taxonómico de diferentes tipos de feedback. É importante dicir que estas categorías que elaborou, aunque son extensibles a todo tipo de feedback sospeito, estaban centradas en feedback gramatical. E isto limita un pouco na súa utilidade para nós, como direi na conclusión. Non? Entón, 6 tipos de estrategias de feedback. Primeiro, oral versus o escrito. Entón, a maior parte son bastante intuitivos, entón no oral simplemente o profesor dá feedback oral, por exemplo, nunha sesión online ou na propia clase, versus o escrito, que o docente pois, proporciona un texto escrito a man ou por ordenador con feedback correctivo, comentarios ao texto. O que parece dicir a evidencia é que para que funcione o oral ten que utilizarse moito, de xeito extenso. Pódense facer, por exemplo, obradoiros online, onde, aparte do feedback escrito, se dá un feedback oral. E isto é bastante efectivo, pero, bueno, tamén é, como evidentemente vos podedes decatar moi rapidamente, algo traballoso para o profesor. Bon que os profesores a moitos non lles gusta este tipo de feedback, non só porque aumenta o traballo docente, senón porque creen que crea ansiedade nos estudiantes. Pero, bueno, outros investigadores din que así estes obradoiros de feedback escrito feitos online pois teñen moi boa acollida por parte do alumnado. Outra posibilidade temos o feedback global versus o feedback local. Entón, aquí, por feedback global, estamos entendendo correccións gramaticais por riba do nivel da frase, por feedback local, correccións gramaticais por debaixo ou ao mesmo nivel que a frase, ou seja, é o tipo de erros que se corrixen, non? A evidencia parece apoiar o feedback global, está en contra do abuso do feedback local. Canto máis abelencioso, canto maior nivel de dominio ten un usuario de lingua, máis parecen valorar o feedback global frente ao local. Por lo menos eso é o que di parte da investigación. Terceiro lugar, intensivo versus extensivo. O realmente isto podría dividir en tres. Intensivo, medio e extensivo, onde o intensivo corrixe un ou dous erros ou categorías, normalmente en comentarios ao final, o mediado corrixe de 3 a 5 erros, e o extensivo corrixe máis de 5 erros. Entón, de novo, o que parece dicir a evidencia é que mellor é o focalizado e o mediano, non? Aunque tamén di que, bueno, a veces por motivacións didácticas podes utilizar tamén o extensivo, sobre todo no caso de que os estudantes non reciban moitas fontes de feedback, aparte da que lle proporciona o propio docente, que non teñan feedback alternativo. Cuarto, temos o feedback directo e indirecto. No directo, o profesor directamente dille ao alumno cal é a forma correcta. No indirecto, o docente apunta a tipoloxía, a clase do erro, e o alumno ten que descubrir pola súa conta. E aquí a investigación o que ven a dicir é parece recomendar indirecto, aunque o que se ven a dicir é que o directo, outros din que o directo é unha mellor opción porque ten máis efectos a longo prazo e máis efectivo en cuestións de gramática. Entón, de novo, pois depende. Algúns din que é mellor un directo, pero o directo parece funcionar mellor cando falas de gramática e cando falas de longo prazo. En quinto lugar, temos feedback metalingüístico, ou seja, aquel que chama a atención sobre características gramaticais, lingüísticas, estructurais, non? Por exemplo, como vedes neste caso que se pon aquí, pois falar de partes como adxetivos ou nomes, suxeitos, verbos, etc. É dicir, falar de aspectos que xa se moven ao metalingüístico, ao estudio da linguaxe como tal. Bueno, en xeral, Cabot creo que daba o alumnado daba unha opinión positiva deste. Por último, elicitativo versus non elicitativo, onde elicitativo basicamente é o de producir no estudiante demostración de que coñeceu. Este é moi importante para a avaliación formativa, porque a avaliación formativa considera fundamental
poder medir efectivamente onde está o alumnado, que metas conseguiu para poder camiñar ás outras metas futuras. E dentro do feedback elicitativo tes reformulacións, entón, o profesor dille, podes explicar isto de outra maneira, preguntas elicitativas, por exemplo, preguntas que buscan que o alumno demostre que efectivamente sabe facer algo, por exemplo, como se fai o presente continuo en inglés. Ou completar de xeito licitativo. O profesor abre a porta e espera que o alumno complete. Non? Isto non é un adxetivo, isto é un... o que sea. Aquí o que se ven a dicir é que canto máis avanzado é o usuario, máis se beneficia de feedback elicitativo. O que ten sentido, porque a maior dominio, en teoría, a maior autonomía, e a maior autonomía máis pode facer o alumno por si mesmo, e menos dependente do docente, non? Vale, entón, parte do estudio, sobre todo o último estudio que fixo Cabot, era analizar que pensan os discentes, que pensan os docentes e ver se hai tipos de feedback que ambos os dous favorecen. Entón, por exemplo, no cadro da esquerda, tiñades comentarios que facían os alumnos tanto a favor como en contra de cada un dos diferentes tipos de feedback. Por exemplo, no feedback global, argumentos a favor, pois Tom dicía que axuda aos estudiantes a pensar máis sobre coherencia e cohesión, non? Porque recordade, o global era máis alá da estrutura da frase. Motivos, argumentos en contra. Pois, por exemplo, Vivien dicía que queren que nos deamos conta de todos os errores. Entón, they want to be able to write an error-free text. Claro, entón, se solo lle das así unha descripción global dos erros ao alumnado, algún alumnado frústrase porque di, no, eu quero facer un novo texto sen erros e para iso necesito ter todo o input dos erros, incluídos os pequenos. Entón, se só me das un feedback global, pois claro, non podo facer isto. Entón, para cada un deles, de feito, había argumentos a favor ou en contra que podedes ler aí. E se vos interesa, parade o vídeo e botadelles un ollo en detalle. Pero comparando a concordancia ou discordancia entre a apreciación dos alumnos e dos docentes sobre a utilidade do feedback, vemos o seguinte. Entón, por exemplo, tanto alumnos como profesores están a favor de feedback non focalizado, tanto alumnos e profesores están de acordo con feedback metalingüístico, e tanto alumnos como profesores estaban a favor de feedback global en xeral. Onde discrepaban? Pois, por exemplo, en oral ou escrito, os profesores preferían escrito, os alumnos oral. En directo ou indirecto, os profesores preferían indirecto, os alumnos preferían directo. Ou en elicitativo ou non elicitativo, os profesores defendían o non elicitativo e os alumnos preferían o elicitativo. Finalmente, para concluir, que lle sacamos disto a nosa práctica? Bueno, en primeiro lugar, hai unha pequena limitación, porque os estudos centrábanse en feedback de gramática, e como ben sabedes nas escolas de idiomas, a gramática é unha parte, moitas veces, incluso en niveis avanzados, non a máis significativa nosa avaliación e no tipo de feedback que proporcionamos. Entón, sería importante plantexarse se moitas das recomendacións que se van para o feedback aquí valen para feedback que non sexa gramatical. Algún parece que sí, por exemplo, o feedback global, xa pola súa definición en moitos dos seus aspectos non é gramatical, pero habería que ter confirmación diso. De todos xeitos, as conclusións que se presentan neste estudio favorecen claramente feedback elicitativo, feedback global e feedback metalingüístico, ou seja, que habrá que intentar probar e enfocarse nestes tipos de feedback. O elicitativo, como dixemos, ven moi ben para a avaliación formativa, e penso que tamén o global e o metalingüístico na medida en que inclúe unha reflexión sobre a lingua en sí. De novo, non son excluíntes, en algúns casos podes combinar tipos de feedback, e as combinacións que parecen funcionar mellor, directo máis indirecto, pero tamén oral máis escrito. E esas parecen dar efectos significativos en tarefas escritas do estudantado. E iso é todo por hoxe.